Bo día. 4 días levamos de peche. Isto ten pinta de que vai pa longo. Evidentemente non creo que cheguen os 15 días eses do estado de alerta. Eso vai se prolongar pois ainda bastante. Non sei canto. Eu non son científico, non son médico, por eso tanto que non vou opinar. Limitarei a facer o que nos den, intentar salir afora o menos posible e levalo con tranquilidade e con calma. Como estamos na casa e aquela xente, sobre todo aquela xente que lle gusta ten a rutina de facer un pouco de exercicio, pois isto pode ir dirixido para eles, pero tamén outra xente que non se dedica, que está pechado na casa, non vamos a estar sentados todo o día. Entón, eu recomendo un exercicio que na maioría das casas temos sitios, sea moito, sea pouco, hai sitios sempre onde facela. Estou me referindo ás escaleiras. Bueno, poñese un reto de subir e baixar escaleiras, dicir que o que poida, sube e baixa, depende da cantidad delas, sube e baixa 10 veces, 15, 20, o que cada un poida, e facer unha rutina así, un pouco a mañán, outro pouco a tarde, simplemente para que non estar quietos, porque tanto tempo quieto e tanto tempo sentado, pois tamén pode traer outras consecuencias, como pode ser, un tipo de embolia que, a xente que temos a capacidade de movernos, pois deberíamos tratar de movernos e facer un pouco de exercicio por dentro da casa o que se poida. E tampouco non é cuestión de matarse pero si de moverse, porque, repito, eu non son científico, pero a pinta ten de que vai pa longo prazo e temos que tomalo con moita paciencia. Hai outras cousas que facer, aparte de facer exercicio, pois está moi ben un libro, ver unha película e comer o máis san posible, xa que non nos podemos mover moito, habrá que comer, se pode ser, tratar de comer verduras, froitas e beber tamén, sobre todo, agua. Bueno, pois isto é o que tiña que dicir. Hoxe xa cumprín o reto. Eu teño un sitio onde teño bastantes escaleiras e hoxe subinas e baixeinas 50 veces. Depende de cada un, pode subir, se ten 5 escaleiras, pode subir o que queira, pero que non se quede quieto. Vale, un saúdo e ánimo a todos.